Hoxe en Musicalité pasamos unha tarde con Bala, unha das bandas revelación da escena galega. Coñecemos os rincóns favoritos de Gonzalo Arca en Vila García. E descubrimos o santuario de Charlie, un dos líderes da mítica banda Los Suaves. Cando nos coñecimos, pues, discutíamos moito, sobre todo de música, de rock and roll. Para el Chuck Berry era o máis, e eu, pues, bueno, discutíalle que había outros guitarristas tamén vos como él, pero así, en certo modo, pues, fraguamos a nosa amistade. Autores de himnos xeracionais, representantes mundiais do rock feito en Galicia e exponentes de toda unha subcultura urbana, Los Suaves achéganse á abdicación do seu reinado. Pero aínda que todo imperio remata, o importante non é ter reinado, senón a pegada do que vai ser lembrado durante anos. Hola, acabade de pillarme lendo as esquelas, porque o que teño que ler xa a estas alturas, por si algún amigo, por desgracia, abandona este mundo, a amizade, non? E eu que lexo primeiro no periódico, antes eran as páxinas onde salían. Na última páxina, tías en bolas, ou case en bolas, pero agora, como xa non son tan salido, pois leo isto, o primeiro, despois o problema de axedrez, que é un deporte que sempre me gustou, e aparte que tes a posibilidade de darlle mate a un rei sin que vayas ao cárcere, entón iso divirteme moito. Bueno, pues estamos aquí paseando no Xardín do Posío, onde de neno, de cativo, viña a xogar un pouco con os meus irmáns, sobre todo con Chicho, con Javier, aínda que eu son da parte da Alameda, dos meus xogos. E imos camiñando por un sitio emblemático da cidade, foi donado por unha veciña, fai moitos anos, a cidade de Ourense, non o concello, nin o pobo, a xente de Ourense. É o máis maravilloso son que un ten ao longo da vida, os ruidos das guitarras do rock and roll. É a vida que escollín, é a vida que acabará comigo, e, polo tanto, non podo queixarme xamais de algo que me fixo ser feliz, que me sigue facendo ser feliz e que sempre estarei moi agradecido. As guitarras, o rock and roll, yo ruido. Ahora voy a tienda a comprar revistas de ruido. Hola Jorge, buenos días. A ver, voy a pasar revista. Xa teño. Esta no. Esta sí, esta teño, pero esta no. ¿Qué tal todo? Ven. Bueno. Vale, gracias. Xa cho pagarei. Ata logo. En 35 anos de carretera, de compartir coches, furgonas que subían a 40 por hora, alquiladas, de compartir ensayos, actuacións que non foron tamén moi ben, si tivemos algún momento malo. Un momento tremendo que sentín eu foi nunha actuación que tivemos en Madrid, xa foi algúns anos, que foi tan descalabro que necesitaba un tsunami, necesitaba un rayo, algunha bomba que explotase en algunha parte para poder irme do escenario. Xa foi un momento máis delicado, un momento que me sentín alleo ao mundo que eu formara alá polos anos. No ano 1980. Sería algo anecdótico, se chega a facer un disco,
pero fundamental é rematar unha historia tan longa, tan fermosa, pois ca música en directo. É o único que pretendemos, é o que nos pide o corpo, e todo o demais que surda ao redor de esa historia, pois será algo anecdótico. Era unha loucura, era unha fermosa loucura os concertos nos 80. Concertos inolvidables porque íamos a tocar sin apenas equipo de valor, de nivel, donde a nosa prova de sonido era por todo o roxo, todas as agullas, pero as nosas, digamos, do noso equipo, e tamén a da PEA, o que sai fora. Sobre todo para que a xente se lembrase de nós. Indo unha semana inteira con un pitido no oído, eso xa era un triunfo. Estos suaves teño aquí e tal, pero non se olvidaban do nome, non? Xa non son tan suaves, dicían. Xa era unha locura, a xente subía ao escenario, todo era sano, era un caos absoluto, pero era un caos que era moi divertido. Nos enérxicamente seguimos tocando da mesma maneira, sentindo a música con esa mesma paixón e demostrando enerxía absoluta nas cancións que interpretamos. Pretendemos que os suaves, toda esa xente que tanto nos ha seguido, que nos sigue, xente nova, xente veterana, que se sintan orgullosos de nós. E unha maneira de que se sintan orgullosos é que rematemos dignamente, como deben rematar os homens as súas vidas. Vou escoller o primeiro disco que máis me gustou a min. Hai moitos que me gustan, todos. Pero o primeiro porque ten ingenuidade, porque ten uns inicios que foi moi emocionante o gravalo durante 5 días, gravalo, sacarlle as misturas e todo, foi unha maravilla. Os demais encántame tamén, pero claro, son moitas cancións, son moitos discos e hai que escoller algún. É o primeiro, Esta vida me va a matar. E casualmente teño aquí. Cuidado que es vinilo, cuidado que es moi peligroso. Es vinilo, leva agulla e tal, xa sei que algúns non me lembrades o que é iso, pero é moi peligroso. É como os libros, cuidado, pois a xente que non se acerca a eles. Cuidado, tío, que é peligroso. E o vinilo igual, cuidado, Pero se pode estallar. Esta é a canción. Está bien, Esta é a miña praciña dos suaves. Unha praza que me trae moitos problemas, porque por eso veño tanto ao far. Porque teño que estar ahora vixiantes, porque teño que mantela limpa, non quero que lle teñen ni que escupan, ni que boten colillas, ni botellas rotas. Que lle vayan boitar ao resto das prazadores. Pero este teño que andar facendo unha labor de vixiancia. E é os disgustos que me trae. Pero bueno, xa me entreteño despois ali. Gracias por todo. Vivan os suaves, vivan as burgas, viva Ourense. E vivid de vos tamén que nos facedes falta. Adiós, le encanta la música. Sí, nosotros, hay una pintada. Nosotros, una pintada de monstruo. Yo soy suave.